o precio do butano, que xa nos contaba antes Bernardo, que se sitúa en máximos, o máximo que podía subir, porque o prezo xa saben que é regulado, subiu. Así que imos tamén a darlles uns conselliños por se teñen na casa butano e teñen a sensación, Bernardo, de que non cunde a bombona o que debería, igual é porque, como lle explicaba aí Isa Apura, estamos facendo algo mal, non? Claro, é que en realidade non é que se gaste antes o contido da bombona, non? O que pasa é que o frío baixa a presión e o gas butano, queda atrapado. Dentro da bombona, o butano está en estado líquido e necesita evaporarse pois para poder ensaír. E iso depende da temperatura. Por exemplo, a uns 15 graus xera uns 2 bares de presión, pero a 0 graus baixa a -1. Por iso se fai máis frío, case nin sae o gas butano. É dicir, o gas segue dentro, pero parece que se acabou. Logo, que podemos facer? Primeiro, illala do frío. Hai postos de polvo de renome, como o bar A Cova de Monforte, por exemplo, que nos contou este truco, onde a meten nunha tina con auga quente, vale? Porque se vai frío, meten así un chisquiño en auga quente, porque se vai frío, o gas queda conxelado. Ou tamén podemos tapala cunha manta ou cunha funda que teñamos na casa, tapala e así illala do frío, vale? Tamén colocala directamente sobre chans fríos, mellor sobre madeira ou sobre goma e sempre nun lugar ventilado pero resguardado do frío. E un truco máis, se semella que está baleira a bombona, o que podemos facer é movela un pouco, vale? Isto sempre pode axudar pois a que o gas restante que queda dentro pois siga evaporándose. Importante nunca aplicar calor directa, como cun soprete, vale? Porque iso é moi perigoso. Son pequenos xestos cos que podemos aforrar na casa ou tamén nos negocios onde os fogóns dependan da bombona, non, Óscar? Bernardo, collíchisme xusto coas mans na masa, iba a meterme un churro entre o peito e a espalda porque estes churros que ten aquí Ramona na churrería de Santiago están boísimas, Verdad que sí? Aquí no barrio de San Pedro, boísimos. Sí, aquí gástase moitísimo churro, verdad que sí, todos os días. Gástase moitísimo churro todos os días, vémolos aquí, son fermosos, pero claro, isto custa uns cartos e sobre todo tamén o que tira moito é do gas. Claro, o gas sí que se vai a notar, ahora ao subir un pouquiño, pois seguro que, bueno, nós do mellor de 150 igual pasamos a 180, va. Non é tanto, a mellor, como se nos suba a luz, que a luz sí que o notamos porque na luz temos as freidoras, as cafeteras, bueno, todo en general vai por corriente, chocolateras, todo o que temos aquí é en corriente, entonces un pouco máis, moitos gastos, claro, se nos suba a corriente non sei que é moitísimo gasto, non é o mesmo que o gas, que xa non gastamos ao mellor tanto, pero na corriente sí, que o vamos a notar moitísimo. Claro, agora con estas subas que se prometen, vos como o vedes, como vivides desde aquí, desde a churrería, que tedes todos os días, por exemplo, todos os ingredientes dos churros suben tamén. Todo, sí. E notase que a xente que ao subir todo, que se ve que están como un pouco asustados no gasto, que a xente se retrae un pouquiño, con isto das guerras está así, a xente vela como un pouco máis asustada, non? A hora de gastar tanto. É que vos sodes un bo pulso, se retraen un pouco. sodes un bo termómetro da rúa. Ves a xente aquí que está preocupada polo tema e que vos pregunta a ver se subides os prezos? E falan e din, agora que como se vai poñer isto, que cos súperes hai que intentar aforrar un pouco porque a cousa non está nada bonita, así que se nota moito. Pois así están as cousas, a xente nota o moito, está todo o mundo aquí aproveitando para tomar os churros mentres non suban moito máis. De momento, a pinta é bárbara e nós esperamos que acabe pronto todo este conflicto e que volvan a baixar os prezos, compañeiros.